a orillas do río Mira, no concello de Santa Comba, na Coruña, e vamos a facer un traballo dos muiños que hai na zoa e tamén da fervenza de Castriz. Aquí hai unha área recreativa bastante coidada e o sitio ten un encanto e ademais é un sitio por destes que a un lle fai estar relaxado, non? Dentro duns días iremos metendo fotos dos muiños individualmente, porque eu considero que cada un ten unha historia, debe de ser reconhecido, ademais do conxunto en xeral tamén a título individual cada un, porque un día falaremos a detalle dos muiños. Eu creo que se coceron grandes cousas deste país nestes lugares. Dentro un pouco vamos entón a fervenza. Hasta logo.